Unha chamada dun particular ao 112, observar que saía o fume do establecemento situado en Praia Xardín fixo saltar todas as alarmas. Eran preto das 5 da mañá. Rapidamente se desplazaron ata o lugar os equipos de emerxencia de Garda, primeiro do propio Parque de Bombeiros Comarcal de Boiro, pero tamén do Parque de Ribeira, Protección Civil e tamén Policía Local. Chegar ao punto, comprobamos que estaba o incendio, afectaba a casi todo o establecemento, xa estaba colapsado parte do tellado e, bueno, en principio intentamos minimizar o incendio, pero, bueno, tal, co vento como soplaba, que a estrutura toda de madeira, pois non pudemos facer máis por poder evitar o incendio. Tamén se desplazou unha dotación do Parque de Ribeira a maiores que o Servizo Municipal de Boiro. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais, xa que o restaurante estaba pechado á hora na que se orixinou o incendio, aínda que as instalacións de madeira quedaron totalmente calcinadas. Sí, porque ao final é unha estrutura toda de madeira, o colapsar quedou a madeira por debaixo e, claro, cos combustibles que había, sí que vai levar tempo, por eso que, claro, colapsou todo, en madeira arriba e madeira abaixo, non hai... Vamos ainda estar bastante tempo por os puntos que antes que quedan. A Garda Civil investiga agora as posibles causas do lume. Ao parecer, o incendio orixinábase na cociña. Intentaron sofocarlo desde dentro, pero ya le fue imposible, porque decían que el fuego empezó en la zona de la cocina, almacén y por ahí, y al haber viento fuerte del suroeste, arrastró el fuego hacia adelante y ya no se pudo hacer mucho más que intentar minimizar lo máximo posible hasta lo que estáis viendo ahora mismo. No lugar, o propietario do establecemento mostrábase visiblemente afectado. Presentaba o local dende o ano 2013. El local se cerró ayer a las 6 de la tarde, esa fue la suerte. Si iba a abrir hoy a las 10 de la mañana, la gran suerte fue esa, que no hubo daños personales, ni de personal nuestro, ni de bomberos, ni de policías, ni de nadie. Da rabia, ves que el esfuerzo de años y años se va y... Es duro. Esta mañá os equipos de emerxencia seguían traballando na zona, tratando de dar por controlado o incendio e arrefriando os puntos que concentraban maior temperatura, de onde aínda seguía saindo fume. Ata o lugar desprazábase tamén esta mañá un equipo da Policía Científica da Garda Civil. Sobre o terreo intentaban recoller mostras coas que poder esclarecer a posible orixe do lume.